tes unha rede cósmica que che fale que sinta a semella unha funky bailarina. E que non son, ninguén as considera estrelas porque van soas, van o seu son. E que nas viu naquela... 你好， Hola, 我是慧萍。 é Paulo. Ambos estudamos no IES Albizocas no Grove. 我们的学校在一个很美丽的地方，那个地方叫 Galicia。 Este ano, ao noso centro, concederonlle un dos 5 premios de innovación en dinamización lingüística. Estamos moi orgullosos. Conta no Grove que hai moito tempo había un señor que se dedicaba a abusar de todo o povo. Chamaban o Meco. A xente de aquí, cansa de tanto aturalo, decidiu matalo e colgalo da árbore máis alta do monte de Seradella. Cando veo a xustiza preguntar quen matara o Meco, Os do Grove responderon: matámolo todos. Foron libres sen renderse. Nós tampouco nos rendemos. E por iso vos presentamos. Reláxate co galego! Este que ve nas nosas costas é un dos hotéis máis coñecidos de toda Galicia. Moitos estranxeiros visitan a nosa terra e hospedanse, Os que poden, aquí. A comezos de curso descubrimos na rede este documento. Nel podese ler as empregadas e os empregados do hotel deben manter posturas correctas diante do público, non falar de temas persoais dos compañeros e non falar en galego. No instituto montamos unha campaña para saber se isto era certo. Reunimos sinaturas, mandamos unha carta aos directivos do hotel e a Galicia Calidade, pero non nos contestaron. ¡Non nos rendemos! Sabías que o Grove é un dos destinos turísticos máis importantes de toda Galiza? Ben, seguro que deces estando nas nosas praias. O noso concello ten moitos folletos informativos, pero todos están escritos en castelán. Hai 3 cursos, regalamos ao Concelleiro de Turismo máis de 150 trípticos en galego e a maqueta do noso traballo en inglés, francés e galego. Non soubemos máis deles. Volvemos tentalo este ano, cun tríptico sobre as nosas praias. A ver se co cambio de goberno... ¡Non nos rendemos! Di o profe de galego que hai nomes que só están na cabeza dos mariñeiros. Sei que lles chaman talasónimos. Os máis maiores do lugar son os que non los ensinan. O alcalde de Grove prometeu axudarnos. Non queremos que se perdan. Non, iso sí que non. Andamos tentando reunir unha chea destes nomes para facer un libro ou unha revista. Para iso, imos coller un barco e bordear a nosa península. E vai nos acompañar un mariñeiro para que nos transmita esos nomes do mar. É un especialista no tema, Xosé Lois Vilar Pedreira. ¡Non nos rendemos! Sabíades que en Londres, Barcelona e Bos Aires estudan a nosa lingua? Nós non tiñamos nin idea. E nós que nos queixamos de ter que estudar tantas linguas. Cala, que xa pareces Nati. Ou Patricia. Ou Carme. Pois mandamolles unha carpeta aos rapaces deses centros propoñéndolles un intercambio lingüístico. Para que se fixesen unha idea de guapos que somos os mecos e mecas. Mandámoslle un vídeo presentándonos. E xa non responderon. É verdade, os de Barcelona. Sí, están tan contentos que no mes de maio veñen as bizocas. Vai haber unha mestura de galego e catalán. ¡Non nos rendemos! Habíades alucinar se viñésedes a nosa cafetaría. Tais, fai os croissants, napolitanas e galletas nun forno que ten o instituto. Agora preferimos os doces caseiros. Está todo boísimo. Pero ha de estar máis bo cando este en galego. Niso andamos. Tais non o sabe, pero moi pronto imos agasallar cunha campaña publicitaria dos seus produtos escrita en galego, en francés e en inglés. Desde que ela chegou, neste centro non entran donos, nin bollicaos, nin outros ben membros desa familia. Que nos queres ter batais! ¡Non nos rendemos! Ladies and gentlemen, music for the people. Ladies and gentlemen, se non tes unha rede cósmica que che fale que sinta a semella unha funky bailarina. E que non son, ninguén as considera estrelas porque van soas, van o seu son. E que nas viu naquelas vistas xa non se pode